O Centro de FP Carlos Oroza de Pontevedra acolleu a primeira Asamblea do Viño Galego, un encontro que foron convocados os distintos eslabóns do sector, enólogos, viticultores, sumilleres, distribución ou docentes deronse cita aquí para poñer en común a súa realidade e crear novas sinerxías. A idea era un pouco xuntar a todos os sectores que teñen que ver no mundo do viño, pois sumilleres, pois enólogos, viticultores, xente das DEOs, etc., distribución, poñer un pouco en común que é o que está sucedendo no viño de Galicia para ver se todo vai ben, se hai que facer algún cambio, se entre todos. É a primeira vez, nunca todos os sectores se xuntaran e para non ser importante que todos nos véramos e puñéramos en común o punto de vista. A xuntanza foi impulsada pola Asociación Galega de Sumilleres. Somos o último eslabón na cadea, entón sempre estamos en contacto pois cos viticultores, cos adegueiros, falamos coas DEOs, falamos coa administración, falamos con todos os sectores, e en todos os sectores vemos que a comunicación existe, pero non dunha forma fluida. Entón se nos ocorreu pois facer esta primeira asamblea para que todos poidan poñerse cara, falar entre eles, ver que necesidades e que preocupacións hai. Unha asamblea que din foi crítica, pero sobre todo enriquecedora. Entre os asuntos que saíron a debate, a necesidade de darlle visibilidade a todo o sector ou mellorar a súa comunicación e imaxe fora das nosas fronteiras. Pois xestionar un pouco toda esta xente que comeza e os pequenos viticultores, pois darlle un pouco de visibilidade e facer todo un pouco máis global e sobre todo saber como comunicar Galicia fora, porque ao final temos así un pouco de dificultades a hora de comunicar, non se nos coñece como deberíamos. Todo tratado aquí foi recollido para darlle forma a un futuro proxecto común. Lo que vamos a hacer es recuperar toda la información que se ha tenido aquí y poder empezar a trabajar en un proyecto común, que eso es lo que nosotros necesitábamos y queríamos desde el primer momento. Por eso fue bastante bueno que vinieran profesionales de los diferentes sectores del vino de Galicia para ver cuál es la idea de cada uno, de juntarlo todo y así por lo menos eso, el proyecto común que necesitamos caminar todos juntos. Este encontro nace con vocación de continuidade para seguir avanzando nos retos do sector. Como Asociación Gallega de Sumilleres necesitamos que todo esto se junte y que todo lo que se ensalzó aquí se lleve a buen puerto. Si hacemos una asamblea y al final todo lo que pasa no va a ningún lado, perdemos también nosotros un poco de responsabilidad en este sentido. Y creo que es nuestra responsabilidad tener que hacerlo. A intención é que este tipo de xuntanzas se celebren unha vez ao ano co obxectivo de ir convocando entre asamblea e asamblea novos encontros para irlle dando forma ás distintas ideas.